Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos que a información nesta xornada de venres, día 7 do mes de xuño, unha xornada venres víspera, mañán, sábado, que é xornada de reflexión, porque o domingo hai eleccións europeas. O Parlamento Europeo este domingo que ven, dende as 9 da mañán ata as 8 da tarde, estarán abertos os colexios electorais para que todos aqueles que queiran exercer o seu dereito ao voto. Recordarlles que ás 8 da tarde-noite do domingo, na televisión de Cerceda terán un gráfico no que iremos poñendo os resultados mesa a mesa do noso concello según vayan achegándose. Pois imos a falarlles hoxe tamén da listaxe provisional dos alumnos admitidos na escola infantil. Falaremos de axudas municipais tanto para material escolar como para transporte escolar. Hoxe escoitaremos a concelleira de Benestar, Catrina Queijo. Falaremos dos campamentos de verán, desa xornada de iniciación á castanicultura que haberá mañán sábado e de diferentes cortes eléctricos, de suministro eléctrico que haberá na parroquia de Cerceda a próxima semana. Falaremos do verán saudable, do certamen fotográfico, recordamos a vencedora, e de notificacións para as fogueiras do San Xoán. Están a tempo ata o día 21 a solicitalas. Saberemos das vindeiras festas que haberá no noso concello, da apertura do parque acuático, dos cursiños de natación, en este caso do horario da piscina tamén, e de que se pode doar sangue a próxima semana na Silva. Nos deportes, todo preparado para o torneo de fútbol base do Concello de Cerceda de mañán sábado. En canto tempo, as previsións son de novo de certa inestabilidade que pode traer algunha precipitación treboenta, pero en este caso máis probable canto máis ao sur da comunidade. Falando da escola infantil Os Pillavans, esta semana se publicaba a listaxe provisional dos alumnos admitidos na escola infantil municipal. En concreto, o pasado 31 de maio, a Comisión de Baremación, Coordinación e Seguimento da Escola Infantil Municipal acordou unha listaxe provisional dos alumnos admitidos e dos alumnos en listaxe de espera, en listaxe de agarda para o vindeiro curso escolar. As persoas interesadas poden consultar esa lista de admitidos na páxina web do Concello en www.cerceda.org ou achegándose tamén a Casa Consistorial, a terceira planta, o Departamento de Servicios Sociais. Aí poden presentar tamén, se queren, as reclamacións que consideren oportunas. Teñen un plazo de 10 días dende que se publicou, é dicir, teñen de plazo ata finais da semana que ven. Damen decirlle, en canto a guardería, que foron 61 plazas as que están ocupadas. Especialmente, vamos a lembrar as unidades por idade. A unidade de atención de 0 a 1 ano, na quenda de mañán quedan 2 plazas libres, na quenda da tarde quedan 6 plazas libres. Non hai listaxe da agarda, polo tanto, e na unidade de atención de 1 a 2 anos, que é a máis demandada, na quenda de mañán están todas as plazas cheas, e na quenda de tarde, quedan 12 prazas disponibles. Aquí sí que hai listaxe de agarda, que en concreto son de 17 solicitudes que están en listaxe de espera. Na unidade de atención de 2 a 3 anos, na quenda da mañán hai unha praza disponible, na quenda de tarde hai 17 plazas disponibles. Por lo tanto, aquí non hai listaxe de agarda. Unha guardería municipal, Os Pillavans, que ten aprobada xa unha ampliación, especialmente nesa franxa de idade de 1 a 2 anos, que é a máis demandada, onde hai listaxe de espera, que o Concello está intentando axilizar máximos trámites para saber se é posible realizar esa ampliación xa para este próximo curso. Agora falámosles das axudas que o Concello de Cerceda dá para a escolarización, para material escolar, libros de texto e vestuario básico, e as axudas que o Concello dá para transporte escolar. Ambas as dúas teñen de plazo ata o día 18, para deste mes de xuño. Para solicitalas teñen que facela no rexistro do Concello na planta baixa ou, se queren, por sede electrónica. Destas dúas subvencións falamos coa concelleira de Benestar, Catrina Queijo. Como novedade este ano temos o da axuda escolar, que ampliamos o que é a partida orzamentaria. Ao igual que o do biopsicosocial, tamén estudiamos que é unha necesidade, porque sí que o ano pasado houbo un aumento de
de solicitudes, co cal para poder facernos cargo da demanda que hai, aumentamos a partida orzamentaria a 25.000 euros este ano. Esa é a novedade que temos sobre esta axuda de material escolar. As axudas van de 100 a 250 euros, dependendo da renta per cápita e tamén dependendo do tipo de curso que fagan. Porque dependendo do tipo de curso, pois hai teñen que facer frente a uns gastos ou a outros. Que nos incluye aquí, que é o que nos entraría? Pois entraríanos o que son os libros de texto, material escolar, o vestiario e tamén a equipamento informático no caso que teñan obligación de levar a mochila digital. E logo, nada, o plazo de presentación empezou o 30 de maio e termina o 18 de xuño. Esa igual que para o transporte escolar, teñen os mesmos plazos, non? Igual, sí, teñen o mismo plazo para poder solicitala. A diferencia é que no desplazamento escolar sería para bacharelato, para formación profesional, para universitaria e tamén para educación especial. Cambiamos de tema para falarlles agora, en este caso, despois de falar destas axudas a cargo da concelleira de Benestar, Catrina Queijo, falamos dos campamentos de verán. En este caso, de novo, o Concello de Cerceda organiza un campamento de verán para rapaces e rapazas ao longo da época estival para a conciliación das familias e tamén unha alternativa de ocio para os máis pequenos. Está dirixido a nenos e nenas escolarizadas ata 14 anos e terá lugar de luns a venres de 9 da mañán a 2 da tarde, dispoñendo tamén dun horario ampliado de 8 da mañán a 3 da tarde. Ambos os dous terán incluído merenda a media mañán, pero o horario ampliado terá tamén o almorzo. O campamento se vai a desenrolar na Polideportiva Municipal e no Centro Cívico, aínda que farán saídas, por exemplo, ao Parque Acuático. Realizarán actividades como manualidades, actividades ao aire libre, deportes ou cociña. A inscripción estarán abertas ata o luns 17 deste mes de xuño. Teñen que inscribirse no rexistro do Concello, na planta baixa da Casa Consistorial ou, se queren, por sede electrónica na web municipal. Se ofertan 4 quendas de 15 días cada unha. A primeira quenda iría do 25 de xuño ao 8 de xullo, a segunda quenda do 9 ao 22 de xullo, a terceira quenda do 23 de xullo, o 6 de agosto e a cuarta quenda do 7 de agosto ao 21 de agosto. O precio por quenda é de 50 euros e, no caso de que collan o horario ampliado, sería de 70 euros. Para irmáns na mesma quenda sería de 30 euros. Falamos agora da xornada que mañán se celebra pola mañán no Auditorio Municipal de Cerceda de iniciación á castanicultura. O Concello de Cerceda, en colaboración coa Asociación Galega de Castañas e Soutos, AGACAS, organiza unhas xornadas teóricas co fin de dar a coñecer a formas de aproveitamento dos terreos con plantacións de castañeiros. Será mañán sábado de 9 da mañán a 2 da tarde no Auditorio Municipal de Cerceda. É gratuito, pero deben anotarse previamente. Colabora, evidentemente, a Asociación Galega de Castañas de Soutos, AGACAS. Será encargado de impartir estas xornadas, Miguel Ángel Vázquez, da empresa Mata Viveros Castanea Sátiva de Cubillos do Sil, en León. Lembrar que se pode inscribir na páxina web do Concello, www.cerceda.org, de xeito sinxelo. E mañán disfrutar todos aqueles interesados no mundo das castañas e dos castaños, poden facelo no Auditorio Municipal de Cerceda. Cambiando de tema, falamos agora de avisos de cortes de suministro eléctrico que haberá a próxima semana a cargo do grupo Naturgy, que co fin de efectuar traballos de mantenimento na rede eléctrica informan que a próxima semana imos a enumerar que días. O martes que ven, martes día 11 de xuño, de 12 da noite a 4 da mañán, é dicir, na madrugada do luns para o martes, de 12 da noite a 4 da mañán haberá cortes de suministro eléctrico na Avenida de Galicia e na Rúa Tierno Galván. De 3 da mañán a 5 da mañán, ese martes, poden producirse tamén cortes de suministro na Avenida da Coruña en Cerceda. Máis tarde, de 5 da mañán a 8 da mañán, haberá cortes na Avenida da Coruña, na Avenida do Mesón,
na Rúa Constitución, no Coto, na Rúa Cura José Pena e na Rúa Saúde. E tamén ese mismo día, na madrugada do luns para o martes, día 11, haberá de 4 a 6 da mañán cortes de suministro eléctrico na Avenida de Galicia en Cerceda, na Gándara e de novo en Tierno Galván. O mércores 12 de madrugada de 3 da mañán a 5 da mañán haberá cortes que afectarán en Cerceda, na Albarda, no Alto, en Antemil, na Avenida da Coruña, en Cortella, en Lavandeiras, en Leirán Festa, en Cuence e Fracela. E logo o mércores, ese mismo día, pero de 5 da mañán a 8 da mañán haberá corte que afectará a Rúa Rosalía de Castro en Cerceda. O día seguinte, o xoves día 13, a empresa Naturgy efectuará cortes de 12 da mañán a 4 da mañán en Vilar, en Rego da Iña, en Aldea de Vilar, como decíamos. Tamén o xoves 13, de 3 da mañán a 7 da mañán, haberá cortes en Meirama, no Brozo, en Freitosa, en Pedamúa, en Picardel, en Río, en Rozadoiro, en Travesía, na Gándara ou na Picota. Para calquera aclaración, poden chamar ao teléfono de Naturgy, que é un teléfono gratuito, 900 333 999. Estamos nos últimos días para poder anotarse ao programa Verán Saudable, unha alternativa para adultos para facer actividades deportivas e lúdicas ao longo do verán. Unha actividade enfocada á práctica deportiva e lúdica para persoas adultas do Concello de Cerceda. Esta actividade se vai a levar a cabo na zona do Parque Acuático do Xardín Botánico do Paseo Fluvial. O plazo de solicitude remata esta xa próxima semana, primeiro día, o luns. O horario, pois haberá 2 turnos, van a ser dende o martes 11 de xuño ata o 5 de setembro, 3 meses, e poden elixir 2 turnos, un de mañán, que é de 11 a 12, e un turno de tarde que é de 8 a 9. Se desenvolverán actividades como ximnasia de mantenemento, steep, aquagym, yoga, andainas, cachibol, e o precio para os maiores de 65 anos é de 9 euros o mes, e para os menores entre 18 e 65 anos, 13 euros o mes. As persoas que acrediten a condición de familia numerosa terán unha reducción no prezo. Recordamosles que esta semana o Concello de Cerceda organizou tivo lugar a entrega dos premios do cuarto certamen fotográfico que, con motivo da Semana das Letras Galegas, organizou o Concello de Cerceda. Un certamen fotográfico que tivo como vencedora a foto gañadora de Lucía Sellés Pallas. Foto gañadora de Lucía Sellés Pallas, unha bonita fotografía no medio do campo lendo un libro en galego. Os demais participantes tamén recibiron un agasallo de entradas para o Parque Acuático a cargo da Concelleira de Cultura, Cristina Capelán, e do alcalde Juan Manuel Rodríguez. Falamos agora das fogueiras do San Xoán, porque ata o próximo día 21 deste mes de xuño teñen de plazo para facer as notificacións das fogueiras do San Xoán. Teñen que coller e deixar unha persoa responsable, nome, dirección, datos e tamén onde vai a ser esa fogueira. Hai que comunicala previamente para poder realizada na noite do 23 ou 24. Poden facelo por correo electrónico na dirección medio.natural@cerceda.es ou chamando por teléfono o teléfono de Medio Ambiente polas mañáns o 881 04 67 76. Como decíamos, o plazo remata o día 21 de xuño. Despois de falarlles desta xornada festiva, como é o día do San Xoán, que é festivo en todo Cerceda, falamos de máis festas, porque as seguintes que haberá no noso concello son as festas do San Antonio en Cerceda o domingo, sábado e domingo. Sábado 15, domingo 16 de xuño, festa do San Antonio en Cerceda. En canto ao cartel, que a Comisión de Festas xa preparou, comenzará o sábado día 15 con misa solemne e sesión vermú a cargo do dúo Reflejos. Pola noite, gran verbena co grupo Bomba e con disco Impacto co DJ Bermúdez. O domingo 16, sesión vermú co dúo Dilema. Todo elo no campo da feira de Cerceda, festa do San Antonio, que xa ten todo preparado.
E hai máis festas, as seguintes serían en Queixas, o sábado 22 de xuño, a Comisión de Festas de Queixas tamén preparou xa un cartel para o sábado 22, donde a 1 hai misa solemne, ás 2 da tarde sesión vermú co grupo Atenas, ás 10 da noite verbena co dúo Dilema e de novo co grupo Atenas. A Comisión de Festas de Queixas tamén anuncia que terá aberto o bochinche este domingo pola mañán, día 9, de 12 do mediodía a 2 da tarde para que queira tomar algo e tamén contribuir xa ás festas. Isto será este domingo día 9. Cambiamos de tema, imos a falarlles da apertura do Parque Acuático porque este luns que ven, día 10, abre unha nova temporada do Parque Acuático e que vai a estar aberto ata o 9 de setembro. 3 meses de Parque Acuático donde xa a día de hoxe se venderon máis de 1000 entradas por internet e o primeiro mes, o de xuño, xa son prácticamente 60 as excursións programadas por parte de colexos, AMPAs, etcétera, de toda Galicia. Un parque acuático de Cerceda que mantera os precios exactamente igual que os do ano pasado, que son de 10 euros para adultos, de luns a venres, e 7 para nenos de 5 a 12 anos e 1 euro para os menores de 4 anos. En sábados, domingos e festivos, este precio se incrementará nun euro. En canto ao horario da piscina climatizada, para estes meses de verán, quedan do seguinte xeito. Durante este mes de xuño, de 9 da mañán a 9:30 da tarde, será horario habitual. Para o mes que ven, o de xullo, só será pola mañán, de 9 a 2. E para o mes de agosto quedará pechado e a apertura de novo será o 9 de setembro, de 9 da mañán a 9:30 da tarde. Lembrarlle tamén que aqueles que estén anotados para os cursiños de natación para a vindeira temporada, que sepan que agora ata o día 28 deste mes de xuño teñen que facer a inscripción desa plaza concedida. A inscripción hai que facela no rexistro do Concello na planta baixa de xeito presencial ou a través da sede electrónica. A próxima semana poden doar sangue no noso Concello, porque a semana que ven, o mércores día 12, haberá doazón de sangue pola tarde no campo da Feira da Silva. O autocar blanco de doazón de sangue estará o mércores día 12 que ven, de 4 da tarde a 9 da noite, no campo da Feira da Silva. Xa en canto aos deportes, falamos do torneo de fútbol base que ten todo preparado para disfrutar mañán ao longo de toda a xornada, dende as 10 da mañán ata as 8 da tarde, cando se entreguen os trofeos, se vai a disputar esta edición número 16 do torneo de fútbol base Concello de Cerceda, donde 40 equipos, 650 nenos aproximadamente, van a estar nas instalacións deportivas do Roxo. Serán, en concreto, 5 campos de fútbol 8 simultaneamente disputando os seus encontros nas categorías pre-Benxamín, Benxamín e Alevín. Está organizado todo polo Concello de Cerceda, colabora o Clube Atlético Cercedense e a Federación Galega de Fútbol. Xa rematamos co tempo. Para mañán sábado se irá retirando o aire cálido en superficie, pero aínda persiste o aire frío en altura, polo que de novo teremos unha xornada marcada pola inestabilidade atmosférica. Así os ceus estarán nubrados con chubascos máis frecuentes durante a mañán e no sur de Galicia, que irán remitindo a partir do mediodía. As temperaturas sufrirán un moderado descenso e o vento sopra frouxo do nordés en xeral, moderado no litoral con intervalos de fortes na Costa da Morte. Pois con este tempo revolto rematamos. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Iris e na redacción en que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.